A unidade de atención temperá de Noia leva funcionando dende o ano 1990, sendo unha das máis antigas de Galicia. Na actualidade presta atención a uns 150 usuarios, nenos de 0 a 6 anos de Noia, Lousame, Outes, Muros e Porto do Son. O seu traballo é fundamental á hora de identificar e actuar sobre os trastornos que poidan sufrir os cativos no seu desenvolvemento. A demanda cada vez se incrementou máis, eu comentaballes antes, que a partir da pandemia iso foi un boom, digamos, de demanda, de pasarse eso, de atender 90 nenos, máis ou menos ao ano, a chegar, neste ano, 150. É dicir, é un incremento moi importante. O que máis nos importa a nós realmente é darlle resposta, digamos, ás necesidades dos nenos e das familias, sobre todo moito o traballo das familias. De feito, temos un programa específico dentro do servicio que é de atención psicolóxica ás familias, moi importante. Porque, a ver, o que é atención temperá, se non hai o apoio tanto noso, dos profesionales, como das familias e do entorno, é moi difícil que a cousa avance e que os nenos vayan mellorando. Esta mañá o centro recibía a visita do delegado territorial da Xunta na Coruña, Gonzalo Trenor, e o alcalde, Santiago Freire. Os dous destacaron a labor que este tipo de unidades realizan de cara á prevención, identificación e tratamento precoz, para dar resposta ás necesidades específicas que poden presentar estes menores. Dende o Concello temos unha valoración moi positiva do traballo que desenvolve todo o equipo humano do Servicio de Atención Temperá. É un servicio que se ven prestando dende prácticamente o ano 1990, que ademais leva acreditado ao longo de todo este tempo unha magnífica eficiencia nesa atención temperá e, sobre todo, pois esa capacidade de coordinación para prestar servicio non só aos usuarios de Noia, sino tamén aos dos demais concellos incorporados. En a Xunta de Galicia, si ben é verdade que esta foi unha das pioneiras, agora estamos a impulsar unha rede de unidades de atención temperá en toda a comunidade. Agora son 40 unidades que no seu momento pois quizás resultaba impensable pensar que pode haber unha rede tan completa e extensa como a que temos agora. Na actualidade prestan servizo nesta unidade de atención temperá un total de 6 especialistas, 3 pedagogas, unha psicóloga, unha fisioterapeuta e unha terapeuta ocupacional.